Enredos patrocina este espacio. Amigas e amigos, benvidos ao segundo trimestre do curso no Xornal Escolar. Ademais de formar os alumnos, os profesores tamén reciben a súa propia formación e o encargado de darlla é o Centro de Formación e Recursos de Ourense, un espazo no que nos van explicar en que consiste o seu traballo. Ola, queremos darvos a benvida ao Centro de Formación e Recursos de Ourense. Este centro pertence á Rede de Formación Permanente do Profesorado da Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional. Estamos situados aquí, neste edificio, e ademais contamos con dúas seccións, unha no IES Lauro Olmo, no Barco de Valdeorras, e outra no IES Xesús Taboada Chivite, en Verín. En total somos oito docentes de diferentes especialidades, máis tres compañeiras non docentes, os que formamos o equipo do CFR de Ourense. Que facemos no día a día? Organizamos cursos, xornadas, encontros e tamén deseñamos itinerarios formativos que responden ás necesidades do noso profesorado ao mesmo tempo que guiamos, asesoramos e acompañamos a todos os centros educativos da provincia de Ourense nas súas accións formativas. Por que? Porque a formación do profesorado repercute directamente no alumnado e contribúe a mellorar a calidade educativa. Hai catro sinais de identidade que definen o noso centro. O número un son os plans de formación permanente en centro, tamén chamados PFPPs. É unha modalidade destinada aos centros públicos da Comunidade Autónoma de Galicia. Neste caso, os centros educativos fan unha detección de necesidades e, acompañados sempre do asesor de referencia, preparan e deseñan un plan de formación que ten unha duración de entre 2 e 4 anos. Este plan de formación renóvase automáticamente cada curso académico e establécense unha serie de obxectivos a acadar a través de actividades formativas que poden ser cursos, seminarios ou grupos de traballo. O que destacamos principalmente é que ten un impacto directo nas aulas e no centro educativo e tamén, por suposto, no alumnado, que é o fin último destas actividades formativas. Ademais, destacamos tamén que case a totalidade dos centros da provincia teñen un PFPP connosco, algo que é moi reseñable. As accións formativas individuais, tamén coñecidas como cursos, permiten que cada docente deseñe e constrúa o seu propio itinerario formativo, poñendo o foco naquelas competencias que desexa mellorar para a súa práctica docente. No presente curso académico ofertamos máis de 70 títulos de temáticas moi variadas, dende a mellora da competencia matemática ata o emprego da intelixencia artificial no eido educativo, pasando pola inclusión ou a saúde mental. Todas elas teñen lugar aquí no CFR de Ourense e posúen dúas características principais. Por un lado, a liberdade e, por outro lado, o acompañamento. A liberdade que sinte o docente para decidir cara a onde quere medrar profesionalmente e o acompañamento que aporta o CFR o garantir unha formación de calidade, útil e baseada na realidade das aulas. Os grupos de traballo e seminarios intercentros son unha modalidade formativa que permite que profesorado de diferentes centros educativos e etapas traballe de maneira conxunta, que dá lugar a proxectos moi profundos e significativos. O servicio de préstamos é un servizo que permite aos centros obter material que ou ben non teñen nos centros ou complementar o propio material que teñen nos centros para ter así maiores recursos didácticos. Cabe destacar a existencia no CFR de Ourense das maletas viaxeiras, que son un conxunto de ferramentas e recursos didácticos para traballar de xeito puntual distintas temáticas. Están as maletas afectivo-sexual, as maletas de música, e todas estas maletas, así como as maletas de xogos, están configuradas para según que nivel e etapa educativa. Ademais das catro sinais de identidades que vos acaban de comentar os meus compañeiros e máis eu, tamén queremos incidir en que temos outros programas e accións formativas que levamos a cabo no CFR de Ourense. Os centros educativos, co apoio das familias, solicitan charlas e actividades formativas para mellorar aqueles puntos de interese que son máis necesarios para as familias. A través de charlas con expertos fórmanse en temas como poden ser os trastornos alimentarios, os problemas da adolescencia. Planea é a nosa nova aventura, xa que este ano, por primeira vez, son varios os centros da nosa provincia que entran a formar parte desta rede nacional que busca, a través da arte, traballar non só a creatividade, senón impulsar a inclusión, fomentar o benestar emocional de toda a comunidade educativa e darlle alas ao pensamento crítico, facendo así as nosas aulas espazos máis vivos, máis abertos e máis cheos de oportunidades. A observación é un programa que promove a reflexión pedagóxica, o intercambio de experiencias e a creación de redes de colaboración para o intercambio entre iguais. LOBA é un proxecto que é la ópera como vehículo de aprendizaje. Trátase de que o alumnado durante todo o curso escolar faga todo o proceso dunha ópera, dende facer o libreto, vestiarios, iluminación, escenografía e todo esto integrado no currículo escolar. Mira, ti se te atopas cunha persoa que ten unha parada cardiorrespiratoria, saberías o que tes que facer? Eu a verdade que non. E ti? Eu tampouco, moito menos os pasos exactos que hai que seguir. Pois creo que debemos entrar aquí a aprender un pouco, eh? Veña, imos adentro. O programa RCP na Aula realízase en colaboración co 061 e ten un obxectivo moi claro, salvar vidas. Primeiro, o profesorado ven aquí e recibe un curso no que aprende como responder ante unha situación de emerxencia, como utilizar o desfibrilador e como actuar ante unha parada cardiorrespiratoria. Despois, estes docentes, preferentemente de educación física, levan ás aulas, sempre a partir de quinto de primaria, os coñecementos aprendidos e practican co alumnado para que eles seipan responder dunha forma sinxela e rápida ante unha situación de emerxencia. É unha formación moi práctica e moi útil, que busca que cada vez máis docentes e estudantes saiban reaccionar rápido e con seguridade, porque formar parte deste programa pode salvar unha vida. Outro aspecto clave que queremos destacar é a estratexia de internacionalización do CFR de Ourense. Actualmente, ademais de todas as actividades formativas que temos nos centros educativos en torno ao programa Erasmus, tamén temos dous programas en funcionamento aquí no propio CFR. Por un lado, temos un proxecto acreditado para o sector de persoas adultas, no que o profesorado dos centros de adultos, a Escola Oficial de Idiomas e os centros de adultos poden facer formación connosco a través de actividades formativas no estranxeiro e tamén a través de actividades de observación nos centros educativos. Por outro lado, tamén temos un proxecto de curta duración de 18 meses dirixido aos centros do rural, que é o que podedes ver nesta bandeira, Pontes Educativas. Neste caso, este programa está dirixido ao profesorado de centros rurais con moi pouquiña matrícula e con moi pouco profesorado, que polas súas capacidades pois teñen dificultades á hora de solicitar un proxecto Erasmus. Neste caso, neste período dos 18 meses, están realizando actividades formativas, cursos no estranxeiro e tamén están visitando centros educativos tanto en Italia, Holanda como Portugal. Moitas grazas pola visita. Foi un placer recibir o Xornal Escolar no CFR de Ourense. Aquí facemos comunidade, creamos sinerxias con outras institucións e construímos unha formación que transforma a aula. Se queredes estar ao día coas nosas novidades, seguídenos nas redes sociais, CFR de Ourense. E lembrade, a formación non para, e nós tampouco. Agardámosvos para seguir aprendendo, crecendo e creando comunidade. E para estas tardes de chuvia vai preparando os materiais porque aquí chega a Lixoteca. Para facer este puzzle tan chulo necesitaremos unha caixa de cartón, cola branca, unhas tesoiras e un cúter, un tapón dunha botella, rotuladores de cores e un folio. O primeiro que faremos será aproveitar os laterais da caixa de cartón. Tes que conseguir dous rectángulos iguais. Axúdate co tapón da botella para marcar as esquinas e redondealas. Recorta agora asegurándote de que os dous cartóns quedan iguais. O seguinte paso será marcar un rectángulo que che deixe un marco de aproximadamente un centímetro e recortámolo. Mira que quede ben limpiño, pero non te desfagas do recorte porque imos necesitalo dentro dun pouquiño. Tenche que quedar algo así. Agora imos pegar un cartón contra o outro. Collemos agora o cadrado que cortamos antes e dividímolo en 9 partes iguais. Numéraos para non perderte no paso que vén despois. Corta agora un anaco do folio da mesma medida que este cadrado. E sobre el vas dibuixar o que máis che guste. O noso quedou así. Colocámolo pola parte traseira do cartón que temos numerado e ímolo pegar así. Asegúrate de que os números quedan ao dereito. E axúdate do cúter para separar todas as partes. Tenche que quedar unha cousa así. Collemos o marco que fixemos antes, que tamén podes decorar ao teu gusto, e sobre el imos ir colocando as pezas. Cando o teñas listo, elimina unha das esquinas do debuxo. Descolócao e prepárate para pasar grandes momentos de diversión tratando de volver compoñer o debuxo. Xa sabes! Mans á obra! E presta moita atención ás recomendacións literarias desta semana que nos chegan dos alumnos do Colexio Mestre Vide. Ola, eu chámome Zoe e son do colexio CEIP Mestre Vide. O libro que vou presentar é Ana Cadabra e o Club da Lúa Chea. O ilustrador é Pedro Mañas e o escritor é David Sierra Pastón. Vai sobre que unha nena é medio humana pero tamén ten poderes máxicos e múdase a unha ciudad chamada Mobli. Aí coñece aos seus futuros mellores amigos que tamén ten poderes. Gústame porque desarrolla moito as personalidades de cada un e as súas personalidades fan un equipo bastante grandioso. Xa me leín bastantes da colección e pois iso, que gustoume moito os libros e que me parecen os libros unha boa maneira de despexarse das pantallas, do ordenador, das tablets, dos móviles, e mellora moito a fala do seu idioma, depende de que idioma este o libro. Gústame moito. E na Escola de Familias desta semana vannos dar uns consellos para que teñamos moito coidado co uso das pantallas nos máis pequenos, así que prestade moita atención. Hola, queridos papis. Hoy estoy aquí con el doctor Villanueva para hablar del uso de las pantallas, que está en plena actualidad, Por los problemas que causan los niños. Yo hablé como hace 2 años de esto, pero hay muchas novedades que nos las va a contar el doctor Villanueva ahora. Hola, buenos días. Yo creo que hemos elegido este tema porque consideramos que está de actualidad y que es muy interesante. De hecho, pues es difícil hoy en día en la sociedad que nos movemos, que es la sociedad, digamos, en la era digital, y con esto de que es la era digital, a veces nos hemos relajado, yo creo, los padres en estos últimos años, y creo que se está abusando, y de hecho las cifras que ahora vamos a comentar lo reflejan, del uso de las pantallas en diferentes edades en nuestros niños. Entonces, como ha saltado la alarma a nivel tanto europeo como a nivel de España de ese uso excesivo, pues me vas a permitir, pero esta vez voy a comentar leyendo unas cifras de la situación actual para que veamos realmente en qué estado está el tema. Hablamos de que el promedio de horas de pantalla, de uso de pantalla en nuestros adolescentes es de 6 horas al día, que es una cifra muy elevada y que está por encima del promedio de la Unión Europea. El 63% de los niños de 6 a 10 años usan más de 3 horas al día las pantallas. El 88% de los adolescentes ya tienen un smartphone. El promedio de uso del teléfono móvil en nuestros adolescentes pasa de las 4 horas al día. El 82% de los adolescentes usan habitualmente las redes sociales, mayormente lo que es TikTok y el Instagram. Ya hay casi la mitad de los adolescentes con problemas de agotamiento y de ansiedad derivada del uso de las redes sociales. 1 de cada 3 adolescentes tiene ya problemas o trastornos del sueño derivados del uso de las pantallas. 1 de cada 5 ha dejado de hacer ejercicio. 1 de cada 3 adolescentes ha dejado de compartir su tiempo ya con sus amigos. Solamente el 27% de los padres en España pone límite al uso de las pantallas en el hogar. 7 de cada 10 familias no tienen reglas claras establecidas sobre el uso del móvil. El 40% de los profesores dicen que el uso de las pantallas está disminuyendo la concentración de los niños en clase. El 81% de los médicos, tanto pediatras como médicos que pueden ver adolescentes o niños ya que pasan un poquito de la edad pediátrica, detectan ya problemas de desarrollo en estos niños que usan en exceso las pantallas. Un 68% de las familias en España ya está preocupada por el uso de pantalla de sus hijos. Y hasta un 98%, digo bien 98%, de los niños de 4 a 6 años no cumplen las recomendaciones del tiempo de uso de las pantallas, que luego diremos qué tiempo hay que recomendar. Son cifras realmente preocupantes. Muy preocupantes, la y que nos dicen que la situación es para hacérnoslo mirar y que tenemos que reflexionar sobre el uso de las pantallas en distintos rangos de edad, porque realmente el tema puede ir en aumento y ya estamos viendo las consecuencias. A mí ahora me gustaría que hablases de las recomendaciones que darías tú del uso de pantallas según la edad de los niños. Bueno, mira, eso ha cambiado. Es decir, de hecho, tanto la Sociedad Americana de Pediatría, la OMS, hace poco nos recomendaba, pues, que los niños menores entre, digamos, 4 o 6 años la utilizaran 1 hora al día, los niños mayores de 6 años hasta los 12, 2 horas, etcétera y ha sido tal la situación como se está generando esto actualmente, que ya la Sociedad Española de Pediatría, a partir del año 2024, tuvo que hacer unas recomendaciones nuevas, que son las que están vigentes, que son: todo niño menor de 6 años no debe de usar, tiene que estar siempre con 0 horas al día de pantalla, es decir, nunca puede llegar el tiempo a 1 hora. Los de 7 a 12 años, solo 1 hora al día, incluyendo el tiempo de uso en los colegios. Y los niños ya de 13 años en adelante hasta los 16, 2 horas máximo al día, incluyendo también los colegios. Yo creo que sobre esto hay que reflexionar mucho, pero también quiero que hables de los efectos nocivos que el uso de pantallas va a repercutir en los niños. Ya hablaste antes del déficit de atención, también el lenguaje de ellos muchas veces se limita porque ya no se relacionan con otros niños, hablaste del sueño, pero hay muchas más cosas. Mira, pues sí, evidentemente, dentro de lo que se está ya viendo reflejado en la sintomatología de los niños tanto pequeños como ya adolescentes, que son los que más usan las pantallas, y cuando hablamos de pantallas hablamos de móvil, de televisión, de tablet, Entonces, decir, pues, por ejemplo, que ya se están apreciando trastornos en el desarrollo infantil, que hay niños con problemas que pueden derivar después en un déficit de atención, hay problemas ya para concentrarse, Luego cambios de carácter, trastornos de comportamiento, todo ello condiciona también una disminución, digamos, a nivel de lo que es el rendimiento académico, que ya los profesores y los adolescentes lo están reconociendo, trastornos del sueño, problemas porque cuanto más exposición están las pantallas, eso disminuye la producción de melatonina, con lo cual los niños tienen problemas para conciliar el sueño, tienen despertares nocturnos, eso condiciona agotamiento al día siguiente. Luego también problemas visuales, hay que poner énfasis en el tema de los trastornos visuales, ya los oftalmólogos están viendo fatiga visual en adolescentes y también se está viendo más casos, tanto ya adelantándose la miopía como aumento de los casos de miopía. La fatiga visual y la miopía son temas ya que están ahí en los niños que utilizan en exceso las pantallas. Luego tenemos también, lógicamente, sedentarismo que condiciona y por lo tanto eso puede derivar en niños con más riesgo de sobrepeso o obesidad. Y luego también tenemos el tema de las adicciones. De hecho, en países europeos ya se están haciendo programas específicos para adolescentes para desengancharlos del uso de las pantallas, porque ya hay problemas de adicción, de dependencia a este mismo. Y entonces esos son problemas ya que estamos ciberacoso, es decir, los adolescentes están expuestos también al ciberacoso, que no lo sabemos que es un tema también de actualidad. Es decir, que son ya asuntos que están ahí, que los niños los están padeciendo y que los padres debemos ser conscientes que hay que revertir esta situación. No, y sobre todo que son problemas muy serios, sí, que afectan a la salud emocional del niño y luego en su rendimiento escolar, o sea que le afectan todo. Y yo quería que ya por último le digas pues algunos consejos a los padres, qué deberían de hacer, qué medidas deberían de tomar. Bueno, yo quisiera recomendarles que entren en la página de la Asociación Española de Pediatría, ahí está un plan digital familiar que se llama, donde ya ponen una serie de recomendaciones para los padres para que puedan, pues, llevarlas a cabo. Un poquito, pues, decirte que algunas de las recomendaciones son, evidentemente, limitar el tiempo, lo que antes comentábamos, hay que ser estrictos y plantear que los niños menores de 6 años tengan 0 horas de pantalla al día, los niños de 7 a 12 1 hora y los mayores 2 horas como máximo. Ese tiempo debe ser limitado, hay que hablar con los niños, hay que comentarles que esa norma hay que establecerla y que deben de cumplirla. Luego tenemos que tener espacios en casa libres de pantallas, es decir, el dormitorio debe estar libre de pantallas, el baño debe estar libre de pantallas y a la hora de las comidas debe de estar también, las pantallas no se pueden utilizar ni por los adultos ni por los niños. Luego debemos de estimular e incentivar para hacer alternativas, es decir, actividades como es dibujar, escuchar música, incluso también ocio fuera de casa para fomentar lo que es el paseo, deporte, etcétera, y evitar el sedentarismo que esto condiciona, el estar más en contacto con sus amigos en la calle y no tanto el uso de pantallas dentro del hogar. Es decir, son una serie de normas que debemos de establecer y luego, sobre todo, también dar ejemplo. Es decir, lo que no podemos es ponerle una norma a los niños y luego los padres estar constantemente, pues, mirando la pantalla del móvil o otras pantallas, porque realmente nosotros somos modelos para nuestros hijos y debemos también restringir un poquito, sobre todo en presencia de ellos, el uso de las pantallas. Pues doctor Villanueva, a mí me pareció una charla espectacular, yo creo que a los padres esto les servirá de mucho, yo creo que todos tenemos que reflexionar sobre esto. Y entonces, bueno, pues ahí os queda. Lo de la página de la Asociación Española de Pediatría es importante que de vez en cuando la reviséis y hasta la próxima. Pois ata aquí chegou este primeiro programa do Xornal Escolar do segundo trimestre do curso. Voltamos dentro duns pouquiños días para seguir compartindo con vos as actividades que fagades, das que podedes enviarnos os vídeos se o desexades ao enderezo xornalescolar@telemiño.com. Aquí vos agardamos. Chao! Enredos patrocina este espacio.